Os sustantivos chan e solo podémoslos utilizar indistintamente para referirmonos á capa máis superficial da codia terrestre. Neste sentido, son sinónimos e podemos optar polo que mellor nos acaia. Así, aparecerán en exemplos como a fertilidade do chan ou o idóneo que resulta de outros tipos de chan para os cultivos, ou ben a erosión do solo ou a capacidade do solo para almacenar materia orgánica. Ademais deste sentido, no que son intercambiables, logo cada un deles ten outros significados de seu que nos que xa non podemos optar por un ou outro. No caso de chan, o seu primeiro significado é o de superficie sobre a que se anda. É o que utilizamos cando decimos que barremos o chan ou que apañamos algo que nos caeu o chan. No mundo tradicional, o chan era a superficie de carga do carro ou a base do hórreo sobre a que se almacenaba o cereal. Pero cando falamos do chan da anduriña ou do chan dos carrís, realmente estamos referindo a unha superficie de terra chá. Neste caso, o nome pasou a dous topónimos, que son os que acabamos de citar, que se corresponden con localidades de Fornelos de Montes ou da Serra da Capelada, respectivamente. Pola súa banda, solo tamén se utilizaba na construción tradicional, pero neste caso, para denominar o conxunto de pedras que forman a base do forno, pero a día de hoxe é moito máis frecuente para referirmonos a un terreo no que se pode edificar, que é o que aparece cando falamos de solo urbanizable ou da lei do solo. Se pola contra nos referimos ao solo patrio, estaremos falando da totalidade dun territorio.